O delegado do Goberno en Galicia visitou Congalsa como exemplo de industria innovadora e comprometida. O seu papel na cadea Marindustria foi un dos aspectos que destacou Pedro Blanco dunha das empresas máis enlleiras da comarca. Pedro Blanco mantivo hoxe un encontro institucional cos directivos de Congalsa na sede da empresa no polígono da Tomada. Unha reunión na que o Goberno e compañía achegaron posturas e debateron sobre o futuro do sector e as súas necesidades. Unha empresa que para o delegado do Goberno en Galicia é un exemplo a nivel autonómico polo seu rol na cadea Marindustria. Estamos vendo en Congalsa. Congalsa é un exemplo do que é o sector punteiro do Marindustria en Galicia e máis na comarca do Barbanza. Por lo tanto, estivemos vendo un pouco como están actualizando produtos, como están medrando dun xeito intenso en canto a emprego e emprego de calidade, na zona do Barbanza, e como están dinamizando ni máis ni menos que un sector que creo que está sendo punteiro. Por lo tanto, estivemos vendo cal é o proceso productivo, cales son os últimos investimentos que fixeron e cal é ni máis ni menos a previsión que están tendo, que é tamén de seguir medrando tanto en emprego como en produción. Por lo tanto, e además, estamos facendo repaso a que é unha das empresas que tamén opta un dos PERTE Marindustria e, por lo tanto, estivemos un pouco repasando e coñecendo de primeira man cales son as necesidades do sector. Congalsa trátase dunha das empresas máis enlleiras do Barbanza e da Ría de Arousa, da que o representante do Executivo Central destaca a súa experiencia, o coñecemento e a súa capacidade innovadora. A comarca do Barbanza e a Ría de Arousa son económicamente, ademais de ser exemplos de destinos de sustentabilidade turística, como estuvamos vendo no acto que acabamos de ter agora mesmo, hai que recoñecer que son como polos industriales de enorme crecemento. Por lo tanto, efectivamente, eu xa conocía, pero teño que recoñecer que todo isto cambiou durante anos e a día de hoxe representa unha industria, Marindustria, unha empresa absolutamente modélica e de referencia. Darnos un dato: máis do 60% da produción, do que eles están facendo en toda España, que está vendendo, faise aquí no Barbanza e con produto de primeira calidade.